nacional para poder paliar as consecuencias, así como poder promover a eliminación ou mellora de obstáculos tales como a conciliación da vida laboral, familiar e personal. Nunha segunda fase da elaboración deste plan, realizáronse diferentes entrevistas, tanto individuais como colectivas, con diferentes persoas que están inmersas en diferentes ámbitos de actuación da vida municipal. De feito, realizáronse entrevistas tanto con personal técnico de aquí do Departamento de Servicios Sociais do Concello de Ribadumia, como con responsables, creo que de prácticamente a totalidade dos partidos políticos que conforman este pleno, como con persoal do ámbito educativo, social e tamén asociativo. Do análisis de todas estas entrevistas que se realizaron, extraeuse unha sensación generalizada de un retroceso nos valores e argumentos igualitarios en varios segmentos da poboación e tamén, o máis preocupante, entre a mocidade. Detectáronse moitas resistencias e prexuicios sobre a igualdade de oportunidade e a violencia de xénero. Os roles, os estereotipos e os mandatos de xénero seguen a estar moi asentados, sobre todo neste contexto rural que caracteriza o Concello de Ribadumia. Detectouse, ademais, que a falta de corresponsabilidade e a asunción de tarefas domésticas e de coidados seguen recaendo case exclusivamente nas mulleres, como comentaba anteriormente, o que dificulta a necesaria conciliación da vida personal, familiar e laboral, o que supón un verdadeiro atranco á hora da súa inserción laboral ou da mellora das súas condicións laborais. Detectouse, ademais, unha importante preocupación ante a violencia sexual, a cultura da violación e o aumento das diferentes violencias machistas entre as mulleres novas, as máis mozas, os discursos cada vez máis estendidos sobre esta violencia específica e estrutural que sufren as mulleres polo simple feito de ser mulleres, facendo necesario traballar de maneira constante e decidida nesta problemática social que sin duda representa a máis brutal desigualdade entre homes e mulleres. E na última fase de elaboración do Plan de Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes do Concello de Ribadumia, durante o proceso de planificación estratégica sempre se tivo moi presente a prioridade de que este fose un proceso participativo e adaptado, sobre todo, á nosa realidade, á realidade deste Concello. O Plan de Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes do Concello de Ribadumia recolle 5 líneas estratégicas e permite a realización de en torno a 40 actuacións a realizar durante estes próximos 4 anos. Na primeira liña estratégica será a de garantizar a incorporación da transversalidade e da perspectiva de xénero dende a administración pública local, nas que se incluyen, entre outras, actividades que permitan a capacitación e a formación tanto de personal municipal como de cargos públicos sobre principios de igualdade de xénero, de integración da linguaxe inclusiva e como facelo ou como aplicalo na administración local. A segunda liña estratégica pretende promover a igualdade de xénero no ámbito escolar e axudar aos axentes implicados nos procesos educativos a introducir a perspectiva de xénero nas súas actuacións enmarcadas nun proceso entre familias, educación, profesorado e alumnado. Unha das actividades principais nesta liña de actuación é a de consolidar un proxecto formativo que xa se ven desarrollando nos últimos anos, en este caso no CPI Julia Becerra Malvar, que é un proxecto educativo transversal e continuado co alumnado, co profesorado e tamén cas familias, mediante un sistema de seguimento e avaliación que permite medir os obxectos conseguidos e hacia onde temos que, ao mellor, desviar tamén a concienciación e o programa. A terceira liña estratégica estará centrada en promover a sensibilización, a toma de conciencia e a implicación da cidadanía na detención de todas as clases de violencia de xénero. Seguirán tendo, por tanto, presencia, como ven sendo habitual, as celebracións relacionadas co Día da Muller ou a conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia de Xénero, entre outros, así como o fomento de campañas de concienciación sobre o respeto dos dereitos das mulleres. Na cuarta liña estratégica de actuación, cuyo eixe principal é o fomento da corresponsabilidade e a conciliación da vida personal, laboral e familiar, fará preciso intensificar as campañas de sensibilización e promover a toma de conciencia da cidadanía sobre a importancia da corresponsabilidade nos fogares e, ademais, mantense o compromiso do Concello de Ribadumia coa consolidación dos servizos que facilitan á cidadanía a conciliación familiar e laboral,
tales como escola infantil, o plan madruga e as escolas de ocio tanto no período lectivo como no período non lectivo. E a última liña, a quinta liña estratégica do plan, plantexa as actividades que promoven e fortalecen a participación social e o empoderamento, fomentando os valores igualitarios no tecido asociativo do Concello en torno ao principio de igualdade de dereitos de oportunidades entre homes e mulleres. Aparece recollido tamén no plan que unha vez aprobado este plan de igualdade se constituirá unha comisión técnica de igualdade que será o órgano para o desenvolvemento, será o encargado de realizar o seguimento e a avaliación do plan e reunirase al menos 2 veces ao ano, previsiblemente cada 6 meses. Establecese ademais un protocolo de seguimento do plan que exixirá a elaboración de informes anuais cos que se dará conta do nivel de execución das accións e estes informes permitirán coñecer a nivel satisfacción alcanzado así como o impacto sobre a cidadanía. Preténdese que a evaluación sexa sempre participativa, polo tanto, deberán de intervir todas as persoas participantes nesas formacións, tanto as persoas que realizan os cursos como os destinatarios e por todo exposto ata o momento entendemos que este plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homes do Concello de Ribadumia dá resposta á necesidade de un documento que defina cada unha das actuacións que se levan a cabo dende a administración local, neste caso dende o Concello de Ribadumia, dende unha aplicación da perspectiva de xénero de xeito transversal, tanto á comunidade educativa como o tecido asociativo e por extensión a todos os veciños de Ribadumia co obxectivo de mellorar esta situación de desigualdade que vimos detectando. Vanessa, algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Socialista? Sí, boas tardes a todos, gracias, alcalde. Desde o Grupo Socialista imos a votar favorablemente a esta proposta do equipo de goberno porque entendemos que é un paso necesario para garantir unha sociedade máis xusta e igualitaria no noso Concello. Esperamos que o documento non quede nunha declaración de intención, senón que se leve á práctica con compromiso real. Queremos preguntar, simplemente por aclarar, no documento se acaba de mencionar a portavoz Vanessa sobre a Comisión Técnica de Igualdade, se xa teñen prevista a súa composición máis concretamente, máis alá do número de membros, se o saben, vale. O procedimento da selección do persoal, simplemente para saber se estaba previsto isto, nada máis, votamos a favor, máis nada. Gracias, Javier. Algún... O sea, persoal técnico do Concello, sí que é certo que, por exemplo, bueno, temos que valoralo porque está sin definir, pero, por exemplo, entendemos que servicios sociais, indudablemente, alguén da Administración Xeral do Concello tamén, seguramente, ao mellor incluso alguén do CIN, alguén especializado en violencias, vale, pero está por definir. Algunha aclaración ou observación por parte de Somos? Nós, dende bo día a todos e a todas, nós dende Somos Ribadumia non nos vamos a poñer ni moito menos, vamos a votar a favor deste plan de igualdade. O que sí, gustaríame resolver unha dúda que tiñamos ca persona que elaborou este plan, saber si realmente este é o primer plan que ten o Concello de Ribadumia. Sí, sí. A ver, hubo un primer plan aprobado, creo que no 2006, que foi un plan redactado, bueno, un plan, foi un plan que se aprobou no Pleno Municipal o 21 de setembro de 2006 e foi denominado Plan Municipal de Igualdade entre Homes e Mulleres que se realizou a instancia de servicios sociais, de persoal de servicios sociais. Entendemos que, dado o tempo que pasou, toda a normativa vixente que hai actual, creo que o menos importante é que sea o primeiro ou o segundo. Importante que temos un plan adaptado á situación e á realidade de Ribadumia, redactado por un profesional que estuvo reunido con vos. Creo que aí é onde temos que poñer o foco e non en si foi o primeiro ou o segundo.
Alguna aclaración ou observación por parte de Sí. BNG? Hola, boas noites a todos. No BNG, dentro do BNG, por suposto, imos a votar a favor. Eu, como muller e como feminista, non podo estar máis de acordo. Alégrome moito de que no Concello se faga un plan así, porque é moi necesario para conseguir realmente a igualdade entre homes e mulleres. Entonces, un voto a favor como unha casa. Gracias. Non sei se quere algunha aportación. Vale, perfecto. Pois nada, gracias. Alguna anotación máis? Bueno, a verdade é que é importante que un plan de igualdade que poida ter pois, a maioría de todos os grupos. Creo que foi un traballo importante, un traballo excelente, que se lle dou participación a todos os axentes sociais, a todos os grupos políticos, que a persoa que elaborou este proxecto, este plan, estuvo reunido con cada un dos grupos políticos para que fixese desas aportacións. É dicir, foi un plan que precisamente pois entendemos que e aparte creemos na igualdade. Antes dicías leválo á práctica. Creo que no Concello de Ribadumia, Javier, vimos traballando en materia de igualdade xa fai uns anos. Creo que este mismo ano, creo que se fixe un traballo en materia de igualdade moi importante. No ano anterior tamén un traballo moi importante. É dicir, non nos podemos acordar solamente da igualdade cando é o día internacional, senón que nos temos que acordar ao longo de todo o ano. O Concello de Ribadumia traballa ao longo de todo o ano precisamente para buscar a igualdade, se acaso darlle máis visibilidade no que pode ser o Día Internacional en materia de igualdade, e polo tanto, bueno, aclarar simplemente porque creo que é importante dicir que non solamente ten que ser ese día, non? É dicir, eu creo que a parte, independentemente de que haxa un plan ahora mismo que se vai a ratificar porque xa fora aprobado en Xunta de Goberno, o importante é o traballo que se fai ao longo do ano, e creo que as distintas actividades, os distintos proxectos, traballar cos nenos dentro do cole, bueno, pois eso de alguma maneira, pois de feito creemos que é onde hai que traballar porque é onde realmente se consiguen os avances que todos desexamos. Pasamos a votar o punto número 1, ratificación do Plan de Igualdade do Concello de Ribadumia. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a moción do PSOE de Protección Civil de Ribadumia. Ten a palabra o concelleiro Javier. Gracias, alcalde. Antes de nada, decir que recibimos por parte do Grupo de Somos Ribadumia unha emenda que incluímos na proposta de acordo. Non sei se todos os grupos teñen coñecemento dela. Entendo que nada, a proposta que recibimos de forma privada por parte de Somos Ribadumia. Vale, se lle dades cabida, sin problema. Damos de cabida a proposta de acordo como encádega, é dicir, vamos a añadir a proposta de acordo sin modificar a nosa. Correcto. Vale. Entón paso a facer a exposición de motivos. Decir que a agrupación de voluntarios de protección civil no Concello de Ribadumia é unha das máis numerosas na comarca do Salnés, colaborando en moitos dos distintos eventos do noso Concello ao longo do ano, sobre todo na temporada estival, como é sobradamente coñecido. Ademais, esta entidade é a máis numerosa da comarca do seu tipo por número de socios voluntarios inscritos entre os concellos de menos de 10.000 habitantes, figurando actualmente máis de 30 voluntarios. Estes voluntarios tiñan ata o ano pasado a súa sede nun local da Rúa Condesa que tiveron que abandonar debido á coñecida obra de humanización que se está a levar a cabo neste lugar e que implicou o derribo deste inmoble, obra coa que obviamente non estamos en desacordo, senón todo o contrario. Desde o Concello ofreceuselles como alternativa provisional o Centro Social de Besomaño e prometeuselles que se lles proporcionaría outra radicación definitiva que tivera unhas condicións axeitadas. Esta medida supuxo deixar a parroquia de Besomaños en un lugar adecuado para actividades de uso social e tamén o descontento dos voluntarios de protección civil, así o recollemos desde este grupo, xa que este local é pequeno e non se axusta ás necesidades que teñen desde a agrupación de voluntarios de protección civil. Non sendo, por exemplo, seguro para deixar os custosos equipos de emerxencias cos que traballan e, ademais, non contan con un recinto cerrado onde deixar os vehículos da agrupación. Dentro do Grupo Socialista creemos que é necesario un centro definitivo que cumpra coas condicións necesarias para a labor que este equipo de voluntarios desenvolve, pero conscientes da limitación económica que presenta para un concello pequeno como é o noso, defendemos que a Xunta de Galicia debería colaborar económicamente na construcción ou habilitación dun novo local que cumpra coas necesidades expostas. Ante esta situación, faise preciso propoñer a adopción do seguinte acordo.
Que paso a ler. O Pleno do Concello de Ribadumia, a proposta do Grupo Municipal Socialista, insta a Xunta de Galicia a colaborar co Concello de Ribadumia na construción para o cal o Concello poñerá a disposición da Xunta de Galicia os terreos necesarios para tal efecto ou nas obras de acondicionamento dun local que albergue a sede de Protección Civil de Ribadumia que cumpra coas condicións axeitadas. Proposta de acordo a que engadimos a seguinte, como xa dixen, o Pleno do Concello de Ribadumia, a proposta engadida de Somos Ribadumia, insta o Concello de Ribadumia a ter en conta para o exposto no punto anterior a asistencia dunha ubicación xa prevista que incluso conta cun proxecto básico redactado polo Departamento de Urbanismo no local anexo ao edificio onde se encontran os servicios sociais comunitarios. Mais nada. Gracias, Javier. ¿Alguna aclaración, aportación por parte de Somos? Bo día outra vez, gracias Javier por coller a emenda e nada, por poñeros un pouquiño en situación, aunque o mandín por rexistro, pero poñer un pouco en situación, durante o mandato de 2015 a 2019, onde o PSOE, este grupo, Somos Ribadumia, gobernou co señor Castro, realizouse unha obra para dotar o edificio que acolle servicios sociais comunitarios dun anexo onde se situou o almacén de alimentos e de roupa. Este local foi construído coa previsión de, posteriormente, nunha segunda fase, dotar un primeiro andar onde se aloxaría a protección civil. De feito, no Concello, como dixo Javier, debe constar un proxecto básico dese novo local, que no seu momento foi amosado ao presidente da Protección Civil, que o valorou positivamente e o sigue valorando positivamente. Tanto o proxecto como a idea de trasladar a Protección Civil a este novo local nun espazo céntrico, con sitio para aparcar os vehículos e moi próximo ao local de servicios sociais comunitarios cos cales a Protección Civil colabora de maneira habitual. Este acordo entre os tres partidos do goberno e o mesmo Partido Popular amosara no seu momento a súa disposición favorable. O que lle expresamos ao noso compañeiro do Partido Socialista é que, dende o noso punto de vista, non é necesario dotar terreos ou para unha nova sede ou facer dun local existente, chega con restaurar ese proxecto que tiña o visto bo de todas as partes e negociar coa Xunta o apoio económico para realizar esta obra. De todas formas, tampouco queremos con isto pechar as outras alternativas. Por lo tanto, pensamos que o máis interesante é achegar unha proposta para engadir o acordo para a agrupación socialista, que foi o que pedimos que se lle traslada a toda a corporación, nada máis. Gracias. Unha aclaración, observación por parte do BNG. Sí, dende o BNG estamos a favor desta proposta do Grupo Socialista. Creemos que realmente é necesario para a Protección Civil ter un espacio adecuado que se adecue ás súas necesidades e a maiores os veciños de Somaño deberían recuperar un espacio que deles para todas as actividades veciñais que sean pertinentes. Perfecto. Gracias, Vanessa. Vamos a ver. Entonces, a este párrafo que Somos quere incluir na moción do PSOE, se inclúe aí na moción do PSOE. Vale, primeiro matiz, porque hai varias verdades, varias aclaracións. Eu creo que debe de haber aclaracións. Primeiro, Protección Civil estaba nun local, como ben comentaches, un local de Protección Civil no entorno do colexio. Levamos a cabo un proxecto de humanización daquele espacio e, polo tanto, nese proxecto entraba o que era o local de Protección Civil, que aparte non estaba en boas condicións, e aparte a rehabilitación era moi alta, e aparte o diseño do proxecto entendíamos que iba a mellorar moito máis o que podía ser a área educativa e tamén deportiva, e polo tanto decidimos apartarlo. O Concello de Ribadumia, hai que dicir que somos un concello que en materia de entidades culturais, deportivas, sociais, estamos facendo un traballo enorme. Todas as instalacións que temos no Concello de Ribadumia, todas están prácticamente moi ocupadas. E máis, entendemos que se necesitan máis espacios para poder
porque hai outras, decir, estamos falando de protección civil, pero hai outras entidades que colaboran que tamén son voluntarios, aínda que non sean de protección civil, pero que tamén necesitan espacio precisamente para poder levar a cabo pois as súas actividades. E, polo tanto, somos conscientes de que fai falta espacio, non? Pero ese debido, creo que precisamente a labor que se está facendo é a potenciación das distintas entidades culturales, deportivas, sociales, que ao final é un motor precisamente do movimento do que pode ser o Concello de Ribadumia. Centrándonos un pouco máis en protección civil, evidentemente, pois nos levamos a cabo ese proxecto e había que reubicalos, non? Había que reubicar a protección civil e se buscou unha instalación, que neste caso era o Centro Social de Besomaño, unha casa de cultura que pois non está demasiado ocupada e que podíase compartir, independentemente que pois veciñalmente pois non hai moito movimento, digamos, entre os veciños, aínda que o Concello de Ribadumia sempre o utilizou para levar a cabo distintas actividades e polo tanto estaba utilizado, non? Pero o Concello de Ribadumia reubicamos as distintas actividades que se estaban levando nese centro en outros edificios do Concello de Ribadumia e lle deixamos en exclusiva a protección civil ese espacio, que eu creo que é un espacio que para estar nun tránsito, pois entendemos que está ben, non? Independientemente de que, bueno, creo que na moción que se dice que teñen que levar os vehículos ou algúns equipamentos de valor para as súas vivendas. É dicir, nós, o Concello de Ribadumia, se é necesario, temos a disposición un almacén para donde temos todos os equipos tamén, que tamén teñen un valor, por suposto, para poder depositalos ali e que os utilicen cando sexa necesario. Estamos falando nun momento puntual de tránsito que creo que teñen unhas instalacións, creo que interesantes e dignas. Si é certo que recortamos un pouco máis os veciños de Besomaño, pero é certo que tampouco hai esa actividade, polo tanto creo que se poden, de alguna maneira, poden convivir. Dito isto, si é certo que donde está, é dicir, o Concello de Ribadumia foi levando a cabo distintas actuacións, non? No ano 2017 se decideu levar servicios sociais para onde están agora mesmo, servicios sociais, porque entendíamos que era necesario, que podían ter a súa independencia para poder incluso traballar máis cómodos e que de alguma maneira houvese tamén máis privacidade, non? Porque aquí no Concello de Ribadumia, pois a verdade é que a veces casos moi puntuales, pois a intimidade que a veces é necesaria en algúns casos, pois era difícil. Esa idea, é dicir, aínda que gobernábamos 3 grupos, pois evidentemente esa proposta puxera eu encima da mesa precisamente para apartar. Por iso coñezo ben o tema, non? É dicir, aquí está dicindo somos un proxecto básico redactado polo Departamento de Urbanismo. Efectivamente, hai un proxecto básico, pero non precisamente para servicios sociais. Se fixe un proxecto básico non está redactado. Hai un proxecto básico da edificación que se fixo. E despois quedaba contemplada para un futuro, cando se pudese, de feito, servicios sociais. Si recordades como empezamos ali, que a instalación pois estaba dunha maneira, pois, bueno, un pouco abandonada, si queremos, non? Pero o Concello de Ribadumia foi facendo inversións puntuais precisamente para que laboralmente pois tivese as mellores condicións, e creo que se fixeron distintas actuacións, porque mira, na edificación que fixemos creo que se invertiron aí sobre 50.000 euros, unha parte importante creo que a puxo, creo non, fora por parte do GDR, efectivamente, fora o GDR, unha aportación importante. Despois houbera unha aportación importante tamén de infraestructuras. O ano pasado metemos en infraestructuras aproximadamente os 25.000 euros, é dicir, no que é ese espacio hai facilmente porque ao final tamén hai que dar contido, pero tamén hai que, de alguma maneira, actualizar, modernizar as instalacións para que sexan máis cómodas para as distintas actividades. Entonces, isto que está transmitindo
Somos, non é certo, nos incluímos na proposta, pero isto cando dice existencia dunha ubicación xa prevista, que incluso conta cun proxecto básico, non conta cun proxecto básico. É dicir, o proxecto básico foi para facer a edificación que se fixo. En un futuro, se había capacidade económica, poderíamos reubicar ali a protección civil, que tenemos que ver se vai para ali protección civil ou vai para outro sitio, porque ao final os proxectos hai que valoralos, e hai que valoralos a 25 ou 30 anos vista, non hai que sexa algo puntual, non? Por tanto, bueno, xa decidiremos se vai ser ali ou non vai ser ali. É posible, podría ser un espacio, pero evidentemente ten que quedar claro que isto que estás transmitindo Somos, que afecta ao PSOE na súa moción de que xa hai un proxecto básico redactado, non é certo. Non é certo. Había unha idea que podíamos complementar para bueno, para na segunda planta, pois reubicar ali a protección civil. E efectivamente fixemos ali unha mellora de ordenación, hai un espacio importante para poder aparcar, un proxecto que se fixo tamén en torno a 40.000 euros, é dicir, aí hai xa máis de 100.000 euros. Vale. Dito isto, bueno, nos incluímos o de Somos, si todos están, sobre todo o PSOE, se está de acordo, pero xa che digo, Javier, que non existe proxecto básico, é dicir, non existe proxecto básico. E por parte... Vale, pero nos, si... Vale, tal como está redactado, parece que existe un proxecto básico e non existe un proxecto básico. Eu creo que estas cousas que, a ver, porque aquí nos decía Somos que dar a coñecer aos distintos grupos políticos. Vamos a ver, primeiro que o ten que coñecer é Somos, que quen presenta a moción. E se ti lle das o visto bueno, é dicir, nos, este matiz, a enmenda, pois, incluíla, pero xa digo, Sergio, non é certo que estás transmitindo aquí, é dicir, non existe proxecto básico. Fixemos un proxecto básico de redacción precisamente para facer a edificación na que se incluía ali aquel espacio, entre outras cousas, para guardar distintos materiais de servicios sociais, roupa, etcétera. Incluímos ali pois tamén a lavadora nun dos espacios que había ali, é dicir, non existe proxecto básico. En todo caso, dito isto, a ver, eu creo que xogar coa sensibilidade, primeiro hai que agradecer aos voluntarios, a todos en xeral, non solamente a Protección Civil, senón a todos en xeral, en particular por esta moción, pois tamén a Protección Civil o traballo que está facendo. Cando unha persoa fai un traballo dunha maneira voluntaria, sempre hai que estar agradecido. Dito isto, se traballará dende o Concello de Ribadumia, creo que xa estamos facendo, precisamente para buscar unha ubicación, para buscar unha ubicación e para, bueno, de alguma maneira que definitivamente pois poidan ter pois a súa sede, igual que outras entidades, é dicir, non solamente esta, igual que outras entidades, porque teñen tanto dereito a outras entidades como Protección Civil, é dicir, porque somos conscientes que hai entidades que están facendo un traballo enorme e, bueno, pois tamén os espacios pois son moi xustos, non? Vale, dito isto, nos parece un pouco de demagoxia política, é dicir, eu creo que nos entendemos que é unha demagoxia política, creo que se está xogando coa sensibilidade dos de Protección Civil, creo que puntualmente que teñen un espacio interesante, bueno, miraremos, porque os traballos e as negociacións e a búsqueda de diñeiro que estamos traballando non solamente neso, senón tamén en outras áreas, pois evidentemente pois esas cousas hai que negocialas, non? Entonces, bueno, parecenos un pouco populista e oportunista esta moción. Nos non temos moito máis que dicir, creo que a presentación deste apartado, desta enmenda por parte de Somos non se axusta para nada á realidade, e vos decidiredes o que queredes añadir e o que queredes separar. Pola miña parte, eu creo que, nada máis, eu creo que por parte deste equipo de goberno sempre hubo sensibilidade con todas as entidades culturales, deportivas, sociales, sigue habendo ese compromiso, non temos moito máis que dicir. Sí. Antes de
No, pero, a ver, ti fixeches a túa exposición xa, non? É dicir, quen ten que pechar, quen ten que pechar. Sí. No, eu dixen que non se xusta a realidade. Me gustaría que no debate da nosa moción non se clase de cuestións que non sean a nosa moción. Eso. Non sei, se queres, que digo, alcalde ten que non cuestionou. No, é dicir, eu creo que eres ti, Javier, quen ten que pechar a moción. A partir de aí, eu digo que se levou a cabo unha actuación no entorno de servicios sociais, unha edificación. No seu momento habíamos pensado que posiblemente na planta superior que podía facerse unha edificación e incluso que podía servir para servicios sociais, e de feito acondicionamos toda a zona para precisamente pois que estuvese fose bastante máis acolledor e ao mesmo tempo que houvese pois máis plazas de aparcamento, e bueno, aí é o que podo dicir, non moito máis. Vamos a ver. Quedome para mí o máis importante da exposición do alcalde, demagoxia política e xogando coa sensibilidade en absoluto. É dicir, non, que nós recollemos a sensibilidade dunha agrupación que nos comenta a situación na que están e que é evidente que están así. É dicir, todo o que eu dixen na exposición de motivos manteño. Non hai demagoxia política, hai unha intención de levar a cabo unha actuación e un acordo plenario por unanimidade, como eu transmitín incluso a un dos membros do equipo de goberno que me interpelou pois nun acto fai poucos días. A moción é aberta. Se hai algún aspecto na inclusión da emenda que o alcalde di que non é certo, que na frase que incluso conta con proxecto básico, se ese proxecto básico non existe, nós coa intención de que se aprobe, porque non me quedou claro se van a votar a favor ou en contra desde o equipo de goberno. Nos non a vamos a apoiar, tal e como está planteado, non a vamos a apoiar. Pero non hai de apoiar con abstención ou con voto en contra. Este equipo de goberno xa está traballando precisamente neso, é dicir, que veñades agora cunha proposta que nós estamos traballando, pois evidentemente non podemos apoiar. Vale, non se nos informou que se estaba traballando, como corresponde obviamente a labor do equipo de goberno, pois teredes que facer as vosas actuacións. Nós, insisto, recollemos as cuestións que nos plantexan desde a agrupación de protección de voluntarios de protección civil. Insisto en que a exposición de motivos que nos plantexamos é exacta, non di ningunha cuestión que non sexa certa, e a nosa proposta de acordo... Nos creemos que non se axusta para nada a realidade, o sea, hai cuestións que podemos estar de acordo, pero eu creo que o Centro Social de Besomaño, que estábamos levando ali actividades do Concello e que de alguma maneira as levamos para outros centros municipais para deixarlle o que pode ser a Casa de Cultura de Besomaño, precisamente a Protección Civil, creo que contan cun espacio máis que adecuado para poder levar a cabo a súa labor sen ningún tipo de problema. A parte, o Concello está aberto a que si teñen algún problema para deixar pois os seus as súas equipos de emerxencia, temos o que pode ser, se non se lle condiciona, o que é o almacén na que poden convivir puntualmente pois tanto os nosos materiais como os materiais de protección civil, o que tenga que haber coordinación entre as dúas partes para si teñen que entrar pois a recoller algún material, pero o Concello de Ribadumia sempre está aberto a todo eso, por lo tanto... Bueno, como non acabara, insisto, de demagoxia política ningunha, é unha labor que nós consideramos importante a nosa aportación aquí. O seu equipo de goberno está traballando nunha redacción dun proxecto e se xa estaba. O que queda claro é que o que non quere aprobar esta moción por ser presentada polo Partido Socialista, porque, insisto, non hai demagoxia política nem se está xogando con nada, simplemente recollemos as necesidades da agrupación. E, ademais, non é unha moción que pretende confrontar, é unha moción que se pretendía aprobar por unanimidade. Non entendo onde está a demagoxia, que non é tal. Se así está traballando o equipo de goberno nunha solución, pois terá que presentar esta solución, chegado o momento. Aquí tamén hai unha solución, é dicir, o inicio dunha solución. De todas formas, teñen que dicir tamén se están a favor de que siga este servicio de protección civil ou non. Esta tamén é unha maneira. Se vostedes votan agora mesmo en contra, insisto, non é demagoxia política, é unha aportación
para sumar, Bueno, que non vamos pretendía non vamos a alargar que moito pretendía máis, conseguir, si, vou acabar, que nos pretendía conseguir un acordo plenario por unanimidade e creo que non non vai en contra de ninguén do equipo de goberno, todo o contrario, pretende sumar, nada máis. Nada, moitas gracias. Pasamos a votar este punto da orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é dar conta do promedio medio de pagos. Se da cuenta del periodo medio de pago del segundo trimestre del 2024, que arroja un total de 100 días, 100,08 días. En el tercer trimestre del 2024 arroja un total de 102,32 días, y en el cuarto trimestre un total de 75,28 días. Gracias, Dolores. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é dar conta decretos de alcaldía. Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Pois, segundo ordenado polo artículo 42 do Real Decreto 2568/1986, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, dase conta da emisión das seguintes resolucións de alcaldía. Decreto de solicitude de subvención do plan corresponsables do procedemento SI 436A, Decreto de solicitude de subvención, promoción da igualdade e prevención da violencia de xénero, procedemento SI 435A, Decreto de solicitude de subvención, plan Camiño Rural, procedemento MR 701E, Decreto de solicitude de subvención, auditorías de abastecemento de auga municipal, procedemento AU 301C, Decreto de solicitude de subvención de auditoría de saneamento de redes municipais, procedemento AU 301D, Decreto de solicitude de subvención ao abeiro de infraestructuras do procedemento PR 486A, Decreto de solicitude de subvención de instalacións acuáticos, procedemento PR 460D, Decreto de solicitude de subvención do fomento da igualdade de oportunidades e prevención de violencia de xénero da Deputación de Pontevedra, Decreto de solicitude de subvención de infraestructuras turísticos, procedemento TU 503D, Decreto de solicitude de subvención do programa Cultura no Camiño, programa CT 302B, Decreto de solicitude de subvención de contratación de mulleres que sofren víctimas de violencia que son víctimas ou sufren violencia de xénero, procedemento SI 461A, Decreto de solicitude de subvención do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas promovido pola Deputación de Pontevedra, Decreto de solicitude de subvención do Fondo de Compensación Ambiental, procedemento PR 483C, e o decreto da aprobación do padrón fiscal correspondente á tasa de lixo do segundo semestre do ano 2024. Gracias, Vane. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, rogos e preguntas. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias de novo, alcalde. A primeira pregunta é como hoxe traemos aquí unha moción, trouxemos, se debatiu unha moción nosa, recordamos que temos unha moción desde fai máis dun ano pendente que se ten a ben o equipo de goberno traela e cando. Esta moción que está pendente, por certo, é de algo importante como é o canon da auga que repercute aos concellos directamente na economía, neste caso de Ribadón. Bueno, hai unha xunta de portavoces que este equipo de goberno pois tende a ben negociar cos distintos grupos políticos na xunta de portavoces, e na próxima xunta de portavoces, bueno, pois decidiremos si se vai a presentar ou levamos a este próximo pleno ou ao siguiente pleno. Vale, gracias. Ben dada a proposta. Nos o reclamamos.
Como vimos de dar conta do período medio de pago, a seguinte pregunta, ainda que xo deixamos máis veces, falamos largo e tendido sobre este tema de outros plenos, vimos de coñecer o dato dos 75 días do cuarto trimestre, se van a tomar medidas neste sentido para non acabar o ano por encima dos 100 días, porque está superando este dato o cuarto trimestre do ano anterior. Xa se tomaron as medidas e, de feito, xa se está traballando precisamente en materia económica para mandar e ser o máis rápidos posibles para normalizar a situación. Vale, somos o Concello da Comarca co dato máis alto e o Ministerio de Facenda sigue dicindo o mismo que o ano pasado, decía por eso. Seguimos, outra pregunta. Non sei se queres facer unha aclaración. No, para nada. Seguimos sin as barandillas do Parque Infantil da Carballeira de Barrantes, cando se ten previsto poñer ou levar a cabo a bancada que xa reclamamos, foi anunciada polo equipo de goberno en noutra ocasión, xa reclamamos aquí neste pleno. Decimos isto porque outro día no Entroido, no desfile de Entroido, me parece que houve alguí algún problema con das instalacións do Parque Infantil, e, bueno, a maiores, pois, segue estando sin as barandillas. No Parque Infantil de Barrantes non procede, vamos a ver, non sei a urxencia, o que che podo dicir é o proxecto que está en marcha, é dicir, hai 2 proxectos en marcha con unha inversión en torno a 180.000 euros, no Parque Infantil, que sería totalmente novo neste Parque Infantil que temos aquí ao lado do Concello, e no Parque Infantil que temos arriba, no que é a plaza, onde se fai leva a cabo a Festa do Tinto, o sea que se vai a levar a cabo, e de feito estamos preparando precisamente para licitar eses 2 proxectos, que, bueno, que é unha cantidad considerable. Vale, gracias. Seguinte pregunta ou aclaración, pregunta, queríamos saber, porque no pleno anterior de febreiro preguntamos pola apertura do punto limpo, fixemos unha mención á sanción económica imposta do Concello en relación á xestión deste punto, e queríamos saber naquel momento se iba a recurrir nese sentido, saber se había algunha outra situación xurídica ou proceso legal que non superamos e que poidera afectar ao Concello. Isto non está relacionado co que ocorreu ca noticia que vimos de coñecer estes días, senón Sigue. Non sei que dixo a portavoz. Sigue. Como o alcalde respondeu que se nos pasaría por escrito esta cuestión, contábamos con un dar conta para este pleno, entón preguntamos se nos vai a facer chegar por escrito ou vai a vir como dar conta a outro pleno. Temos algo pendiente con respecto a isto? Próximo pleno. Iba a vir a este pleno ordinario porque así quedamos no último pleno, pero a verdade é que foi por despiste, non foi por defeito na vontade de portavoz, e demais tamén se pudo comentar como prefirades, se nos pode mandar... No, damos conta no próximo pleno, sí. No, dame igual, eu pregunto porque... Sí. Queríamos saber porque non, pero onde quedou no aire o compromiso. Sin duda, ademais. Tamén no último pleno se aprobáronse o reparto das axudas do 15% restante, preguntámonos cando se vai a proceder ao pago das mesmas. Xa está feito, non? Non, está pendente de... Ou cando van a recibir os clubes, se caso de que este feito. E a asociación? Falta formalizar o pago. Pendiente formalizar o pago. Moi ben. E última. Hoxe preguntáronos a este grupo por unhas obras de mellora no lugar das Quintáns que vides de anunciar hoxe. Como non sabemos, porque obviamente nós non temos coñecemento, trasladamos a pregunta a este pleno, neste caso a pregunta veciñal sobre este tema. Se esta obra é para dar inicio ao ensanchamento de todo o tramo da vía, e se é así, para cando está previsto o ensanchamento? Insisto, trasladamos pregunta de un veciño. No, vamos a ver, sí, no lugar das Quintáns fixemos unha actuación moi importante o ano pasado,
importante, non recordo ahora exactamente a cantidade, pero creo que en torno a 70.000 euros, creo que eran 75.000 euros. E nos quedou pendiente precisamente por partida económica pois ese tramo ou ese muro, porque precisamente por esa calle había unha cuneta, o tránsito era bastante estreito, porque aparte había unha cuneta, o que procedemos no seu momento foi a canalizar as augas pluviais, conexión de alcantarillado, augas pluviais, e nese tramo que as terras da parte de arriba pois caían moi encima da carretera, pois o que pretendíamos era, bueno, pois de alguma maneira pois aí ensanchar, parte coincide nunha curva. Non ten por que iniciarse un proceso de ancho, aínda que porque ao final pois hai que ir a prioridades, é dicir, pódese, pero en todo caso pois hai que negociar cos veciños, se os veciños queren, etcétera, etcétera. Para levar a cabo distintas actuacións, iso require un proceso de negociación, un proceso de financiación, non está previsto ahora mismo continuar hacia arriba ou continuar hacia abaixo, simplemente que esa parte quedou pendiente naquel proxecto e se rematou pois esa actuación neste Más Provincia, que creo que vai a unha inversión en torno a 10.000 euros, 12.000 euros, me parece que era esa actuación. Pero, bueno, eso non implica que haxa que seguir ampliando, que, bueno, si xurde, se os veciños o atenden a ben, pois, bueno, pois se podría levar a cabo, pero evidentemente, pois temos outras actuacións tamén prioritarias para levar a cabo. Non sei se a pregunta que che fixeron é para que están interesados en que se siga ampliando ese camiño ou non se sigan ampliando ese camiño, non sei cal é o sentido de... No, o sentido da pregunta era simplemente saber se iban ensanchar a seguir o tramo, porque se ensanchou unha parte, se iba a seguir. Ensanchouse unha parte e esa parte quedou Se iba a precisamente seguir, a línea para si hai que facer pois unha ampliación ou incluso a veces cando hai unha actuación por parte de algún veciño xa ten que facer unha cesión e a cesión quedaría marcada pois precisamente a ese espacio, xa por obligatorio, por normativa, etcétera, etcétera. Non, en principio non está previsto. Gracias a unha aclaración ou observación por parte de Xuntos ou de Somos, perdón. Sí, dende Somos Ribadumia, dende a miña persona, pídolle disculpas a... No, para nada. Pido disculpas a Javier porque antes creo que ningún dos partidos da oposición vimos a facer demagoxia. Ningún... Céntraste na pregunta. Sí. Pero antes quería aclarar. aclarar. Non hai nada que aclarar. Isto é rogos e preguntas. Vale. Pasas Rogos e preguntas. Quero facer unha breve introdución para facer un chunro. Creo que ningún partido da oposición vai a facer demagoxia. No, pero... É menos cando vimos a facer unha idea. Pero, se en todo caso, a nosa idea era un impedimento para aprobar unha moción que é outra idea máis. Do tema da moción xa se discuteu ou xa se comentou ou xa se falou todo o que había que falar sobre a moción. Sobre a moción non se admite máis pasa as preguntas ou aos rogos, pero con respecto á moción xa se falou o que se tiña que falar. Solo acabar dicindo que se falaches en varias ocasións de tránsito, e de tránsito xa estaba no anterior local. Sigo, non tes a palabra. Sigo, espera, Vanessa, a palabra ten... No. Pero por que me quitas a palabra? Vanessa Fariña, por favor, ten a palabra. Ten a palabra a concelleira Vanessa Fariña. No, cal é o motivo de que me quites a palabra? Ten a palabra a concelleira Vanessa Fariña. Cal é o motivo polo cal me estás sacando a palabra? Vanessa, se non te deixa falar, se remata o pleno. Cal é o motivo polo cal se me quita a palabra? Xa son dous plenos seguidos. Isto non me gusta. Cal é o motivo real? Cal é o motivo real porque se me quita a palabra? No último pleno quitácheme a palabra por... Damos por rematado este pleno en sesión... No, eso non é xusto. Porque se me saca a palabra, no pleno. Non tes a palabra. Ou te ciñes directamente ao que te tes que ciñir, ou senón, evidentemente, non tes a palabra. A palabra, Vanessa Fariña, por favor.
No BNG agradecemos que non nos metades nas vosas rencillas e por favor non me quitedes a palabra. Sodes un grupo mixto, Vanessa, sodes Vale, un por grupo favor. mixto, deberíades de ser un portavoz, nós temos a sensibilidad de darvos Vale, palabra a todos pero os estou partidos pidiendo, por favor, políticos, que non me quites o a palabra cando non estaba pero facendo tes que nada. arreglar co compañeiro. Vale, bien. Nós temos dúas preguntas, rápido. Por un lado, queríamos saber se vos nos constanos desde onte, que hai unha colonia de gatos que se está formando no campo de fútbol da Senra. En caso de que vos constes, tendo en conta a situación que é de risco, tanto a nivel sanitario como para o benestar animal, que medidas se van a tomar en contra da colonia esa de gatos que se está formando? Mañán actuamos, non tiñamos constancia desa colonia. Novidade, Sabes que temos un servicio para a recollida de gatos, para o Pois eso, tratamento, pois nada, mañán estás nos dicindo no entorno do campo da Senra, no está se entorno do formando unha campo da colonia de Senra. gatos. Logo outra é que nos fixeron a consulta se a carretera... Pero eso Vanessa, bueno, a todos, é dicir, cando pasan estas cousas transmitido, porque nós temos un servicio que ademais se está pagando, o Concello está pagando ese servicio, nos se non lo transmiten ou non pasamos por ali, ou pois evidentemente non temos constancia, é dicir, non é un servicio que haxa que poñer novo para levar a cabo e que nos coste diñeiro, está implantado. Tomamos nota para pois, seguintes ocasións. Perfecto, gracias. Logo a segunda pregunta é se a carretera que vai dende o centro médico ata o Hostal Santa Valla se vai a asfaltar. Dentro do centro médico? Ata o Hostal Santa Valla, en Ribadumia. Sí, correcto. Se vai a asfaltar a carretera, que parece ser que non está en moi boas condicións. Bueno, miraremos se non está en boas condicións e vai que asfaltar, pois evidentemente pois se asfaltará. A ver, nos A que xunta Santa Valla está o hostal ou o centro médico. A que vai por dentro. eu entendo que a que frente á Senra que vai a Santa A que vai Valla. por dentro, Vale, sí. perfecto. A Que se general fixo, no. que fai 2-3 anos se fixa ali unha actuación coas aceras, Sí, etcétera, efectivamente, etcétera. aí. Vale, bueno, miraremos a ver, no tema de asfaltados, Vanessa, un pouco a nosa estrategia, sabes que todas as actuacións que estamos facendo e levando a cabo no Concello de Ribadumia, antes de facer ese asfalto, porque estamos falando de actuacións a 25-30 anos, deixar todos os servicios, aí creo que están todos os servicios, pero en distintas actuacións que estamos levando a cabo en distintas parroquias, etcétera, etcétera, pois estamos facendo precisamente os ensanches, os encaixes, que eses encaixes pois quedan precisamente para a vida. Se asfaltan puntualmente para despois facer, pois, cando teñan todos os servicios, porque é bastante triste, non? Que a veces se remata un asfaltado e inmediatamente hai unha obra encima, non? É dicir, pois, bueno, intentaremos que eso non pase. É dicir, primeiro temos que buscar eses ensanches, que creo que somos un concello na comarca que estamos traballando desa forma, porque asfaltar pois é fácil, pero os márxenes, etcétera, etcétera, pois non crean esa humanización que nós entendemos que ten que crear. E tratamos de que eso sea xa así, non? A veces predomina máis eso que o propio asfaltado final, pero sí é certo que é necesario e que vamos a traballar nelo, pero tamén é certo que as necesidades son as que son, os recursos son os que son, e hai que pensar que o Concello de Ribadumia somos o concello que menos impostos paga, o sea que eso é unha realidade. En todo caso miraremos Vale, logo xa para rematar, se está previsto traer os presupostos para o seguinte pleno. Bueno, tiñamos pensado, Vanessa, con que falas dos presupostos, tiñamos pensado precisamente para o próximo pleno, creo que non van a vir os presupostos, pero sí que vamos a traer algunha novedad ou algunha noticia, ojalá pudésemos, o que pase, bueno, danse serias circunstancias ou algunhas circunstancias, o Servicio Económico estamos poñendo ao día, o Servicio Económico estamos facendo un traballo pois moi importante cos técnicos e cos traballadores que, bueno, pois que están ao frente pois desa área e, bueno, supoño que no próximo pleno pois algunha idea, pois podemos levar a cabo, bueno, podemos empezar a traballar. O que si é certo que eso vai ligado tamén co perímetro de pagos, algo que estamos intentando tamén, pois de alguma maneira, pois que eso se leve ao día como ten que ser, polo tanto, bueno, pois quédanos en materia económica, pois en torno a uns 6 meses, pois a verdade que difíciles, porque, bueno, pois
pues queremos levar precisamente todo o día como ten que ser, sin ningún tipo de... porque creo que no resto das áreas e do traballo que se está a facer estamos moi contentos, e aí, bueno, pues se acaso temos que mellorar un pouco, pero temos que dar un margen, porque ao final non hai varitas mágicas, ao final hai traballo para normalizar as situacións que estamos traballando precisamente con o equipo do Servicio Económico do Concello de Ribadumia. Moi ben, Gracias. gracias. Pois nada, damos por rematado este pleno e moitas gracias.